Para as festas era o único sitio, eran os auditorios que había daquela, non? Era o único sitio onde se escuitaba música, porque a radio non existía, a televisión menos ainda, non? A partir do 58, que era cando dou noción do colegio, pois as festas era o único sitio onde escuitabas música. E quedabas ali engaiolado mirando para os gaiteiros. Ya as festas empezaban moi cedo, porque empezaban aí ás 5 da tarde, todo máis ás 2 da mañá, viña a Guardia Civil, fuera. Había que acabar a festa. E así eran as, bueno, eran moi chamativas, porque era o momento de lecer dos pequenos, corríamos detrás das varillas dos cohetes, porque era unha novedad, e as varillas dos cohetes non tiña nada que ver, non tiña ningún premio, non? Cada un, canta máis collera, mellor, pero o que collera máis é o que ganaba. Non se ganaba nada, era unha cousa simbólica, non?